A orquestra ribeirense Platinum vai comezar a súa nova tempada na casa. Fará a noite nova que por terceira edición recala na localidade ribeirense. Imos coñecer os detalles desta de cita que se celebra o 11 de maio. A noite nova chegará a Ribeira ao Vindeiro 11 de maio. A actividade organizada polo Concello foi presentada hoxe polo Edil de Educación David Fernández. Celebrarase a partir das 10 horas no Paseo do Malecón. David Fernández explicou que Platinum é un dos catro grupos que está a utilizar o local de ensaio de acordo con o novo sistema de xestión. Pronto se incorporarán novos usuarios procedentes do espazo juvenil. É unha orquesta do noso municipio, de xente nova, xente que músicos que saíron moitos deles do conservatorio, e así está se dando cabida tamén o traballo dos, dos mestres e, e bueno, do, do propio Concello. Agradecer a Consellería de, de Xuventude, ao técnico que está seguido colaborando e facendo estas actividades e, sobre todo, eh, animar a Xuventude, a xente de Moza, de que disfruten unha vez máis, un ano máis, eh, desta orquesta de todos os ribeirenses. Os representantes da formación musical Martín Silva e Javier Regos amosaron a súa satisfacción por comenzar a actuar no seu municipio e anunciaron que haberá moitas novidades no repertorio, ademais de novas incorporacións como a de Robert e Úrsula. Para non ser moi importante, sendo todos de Ribeira, empezar na, na nosa terra, a roupa dos veciños, dos nosos amigos, eso, eso non se pode pagar, eso é increíble para nós, a verdade que sí, eh? A verdade que sí. Eh, Temos moitas novedades este ano Temos fichajes novos que van a ajustar yo todo o mundo Volve Úrsula, que estuvo con nós fai uns anos Que ten moita experiencia no mundo da verbena Está ahora tamén a batería Robert Que estuvo en orquestas moi grandes como a cinema e así Básicamente está todo dito Levamos eh, 4 meses preparando toda esta esta temporada e eh, temos moitas ganas xa de mostrarlle ao público todo. Está previsto que a actuación se prolongue ata as 2 da madrugada.